O lume gaña terreo en España. A superficie arrasada xa cuadriplica a do ano pasado por estas datas. Hai incendios activos en Andalucía e nas dúas Castelas con vivendas desaloxadas en Madrid. Moi preto de Galicia preocupa o incendio de Castropodame, no Bierzo. Que tal? Moi boas tardes. Galicia ofrece toda a axuda necesaria para frear os incendios. Alfonso Rueda puxo os nosos medios a disposición de Castela e León e mira especialmente cara aos lumes que poderían chegar á nosa comunidade. Non podemos baixar a guardia en ningún caso. Estamos en plena temporada de alto risco, pero é certo que nestes momentos podemos derivar algúns medios para que axuden os nosos compañeiros en Castela e León. Zapatero non aclara a orixe das xoias que había na caixa forte do seu despacho. Simplemente di que estaban co resto de xoias da familia e que son agasallos. O expresidente tamén nega que participara no rescate de Plus Ultra. O Partido Socialista dá por boas as explicacións. Pedro Sánchez anuncia a candidatura de Yolanda Díaz para dirixir a Organización Internacional do Traballo. A actual vicepresidenta segunda do Goberno enfrontarase ao actual director dese organismo. Asistimos a un EBSCO que... A A6, a principal vía de comunicación entre Galicia e a Meseta, segue cortada á altura de Baralla. Un camión con gando tivo un accidente e acabou emborcado. As tarefas son moi complicadas. A única alternativa nestes momentos é a A52 ou a estrada convencional. O mar busca talento novo. O Goberno reforzará os cursos do buque Intermares para atraer man de obra a un sector que perdeu máis do 20% do emprego na última década. Unha auténtica universidade flotante ao servizo da pesca. Por certo que o Fondo do Mar Galego agocha auténticos tesouros arqueolóxicos. Un deles é o Santa María Anunciada, un pecio que se afundiu na zona de Fisterra hai varios séculos. Alístase facendo unha intervención que permitirá recuperar pezas de importante valor. E tal día como hoxe, hai 15 anos, entraba a formar parte do Club dos 27 a cantante Amy Winehouse. A esa idade morría o artista londiniense ao tempo que nacía a súa lenda. Pasados os anos, a súa voz e o talento seguen acompañándonos. Deportes este mediodía, o Deportivo presentou unha das súas fichaxes, o italiano Lorenzo Amatucci. Aí o teñen, portando a camisola branquiazul en Abegondo. Ten 22 anos, chega para reforzar a medular do Deportivo. E non queda outra, a partir de mañá empeora o tempo, pero esta tarde volve ser de verán, con temperaturas, iso sí, algo máis baixas que as destes días. O mar renóvase, aposta pola formación para frear a crise de traballadores. Na última década, o sector perdía máis do 20% dos empregados. En Vigo está o buque escola Intermares. Mar. Goberno e sector coinciden en promover o relevo xeracional e vital para o futuro da pesca que perde emprego un 13% nos últimos 6 anos. Outro dato, o 50% dos pescadores en activo ten entre 40 e 60 anos. Mellorar as condicións de vida e seguridade nos barcos é un xeito, pero a formación é un requisito indispensable. A bordo deste buque escola Intermares, hoxe recolleron os seus diplomas 14 alumnos, a maioría inmigrantes, de mans do ministro Planas, que destacou ademais o papel integrador das actividades pesqueiras. Convertido nunha auténtica universidade flotante, o Intermares reforzará a súa oferta formativa. Es el único buque de estas características que existe dentro de la Unión Europea. A bordo un grupo de mozos que buscan no mar unha oportunidade de futuro. Silvia é peruana, foi a única muller, quere ser redeira. He visto que no hay quien suple a los que se jubilan y me ha interesado el curso por esa misma razón. Prepáranse en técnicas de pesca sostible e novas tecnoloxías. Ojalá encontramos otras cosas para mejoramos nuestra forma de pesca.
Un sector, o marítimo, que sofre unha alarmante falta de persoal e que o goberno quere blindar. España es un país de pescadores, un país marino, pero que además tiene futuro. O buque de xestión compartida entre pesca e defensa seguirá a ser a aula onde se diseñe a pesca de mañá. Hai que animar a xente a que veña ao mundo do mar, é un mundo moi bonito, onde se ven amaneceres e anoiteceres que non se ven en outro tipo de traballos. Agora continuará o seu calendario formativo deixando en Vigo a promesa dun sector que se resiste a perder o seu temón. Aínda así, nestes momentos, ducias de barcos sen mariñeiros para ir ao mar e a realidade, a falta de remuda, fai que eses pesqueiros queden amarrados a porto. Pois desde o mes de enero. Leva o barco amarrado aquí a esperar se hai quen o compre, pero non hai maneira. O Día de Reyes é só un exemplo no Grove. O Atlántico, outro. O Atlántico a venta xa fai anos xa. De fans aquí nos muelles ou dalo, pero aquí ainda dado non cho queren. A última oferta que tuveron foi de 30.000 euros e penso que vai ter que deixalo. A Beira, outro barco á venda, o Chapeliño. Todas son trabas burocráticas, diarios electrónicos, vamos, neste momento a pesca, o que é o mar, non é atractivo para ninguén que non estea xa metido, claro. Os meus fillos non. Quero dicir que están buscando outras cousas e non ir ao mar así nas circunstancias como está todo, non? Non creo que en terra estén as cousas moito mellor. E económicamente, pois o mar é rentable. Eso sí que se pode dicir, hai que traballar, pero como creo que en todos os oficios, pero rentable é. De momento, sen xente nova, os barcos amarrados en terra. O Banco Central Europeo mantén os tipos de xuro no 2,25%. Subiraos en xuño. Neste caso, obtén por manterse. É importante para as familias. Os tipos de xuro son un dos factores dos que dependen as hipotecas variables e os préstamos. Dende hoxe funcionan os caixeiros nas oficinas de emprego que permiten facer trámites de forma máis áxil. Son 54 caixeiros autoservizo que nos facilitan, por exemplo, renovar a demanda de emprego, Mercedes. Si, axilizar trámites ou evitar ringleiras son dúas das vantaxas que nos ofrecen estes caixeiros autoservizo instalados nas 54 oficinas de emprego do Servizo Público de Emprego de Galicia. Facer trámites tan doados como renovar a demanda de emprego ou recuperala, trámites que se fan día a día, agora podemos facelos desde esta máquina, un sistema que está dentro dun proxecto de renovación das oficinas de emprego en un contexto no que se pasou do 33% de renovacións telemáticas no ano 2019 a máis dun 90% na actualidade. Yolanda Díaz é candidata a dirixir a Organización Internacional do Traballo, un organismo da ONU. Pedro Sánchez nas redes sociais asegurou que é unha honra facer ese anuncio. Se finalmente é elixida, Díaz aínda tomaría posesión do cargo a finais do ano que ven. Desde agosto del año 2008 hemos bajado. Despois do anuncio da fábrica de coches de SAIC en Ferrol, outra multinacional chinesa alíase con Ford e vai producir 5 novos modelos na planta de Almusafes, en Valencia. Muestra algo muy importante y es la capacidad de España para atraer grandes inversiones y para participar de las grandes transformaciones que están definiendo el futuro de la movilidad. Y eso creo que es crucial en el tiempo que vivimos. O expresidente José Luis Rodríguez Zapatero acaba de conceder a que é a súa primeira entrevista desde que foi imputado. Segue sen aclarar a orixe das xoias valoradas nun 1.300.000 euros. Di que foron un regalo de cortesía. Respecto do seu socio e suposto home de palla, Julio Martínez, atribúelle a única responsabilidade de crear a empresa Análisis Relevante daquel cobraba como consultor. Na entrevista concedida, hoxe Zapatero segue sen aclarar a orixe das xoias valoradas en 1.300.000 euros. Insiste en que foi un regalo de cortesía e admite que Cicais hoxe non o tería aceptado.
Nega Zapatero que Análisis Relevante sexa unha sociedade pantalla. Admite que cobrou como asesor grazas a ela, pero sinala o seu testaferro, Julio Martínez, como único responsable de poñela en marcha. Análisis Relevante era tamén a empresa que contrataba as fillas de Zapatero. O expresidente non nega que chegaran a cobrar sen traballar, pero pon en dúbida as cifras facilitadas polo seu testaferro. Zapatero mantén a súa inocencia e segue confiado en que todo se vai a aclarar e agradece especialmente o apoio de Pedro Sánchez. E o Congreso vai convalidar o Real Decreto de axudas polo conflito de Oriente Próximo. Junts confirmou o seu apoio xunto ao resto de socios parlamentarios do Goberno. As medidas que inclúe ese Real Decreto xa están en vigor dende o pasado 29 de xuño. Unha delas é a redución do imposto especial a hidrocarburos, que supón unha rebaixa de 15 céntimos por litro en xullo, 10 en agosto e 5 en setembro. O Goberno galego comeza a elaborar os orzamentos do próximo ano. Acaba de pedirlle ao Parlamento que convoque un pleno extraordinario para presentar o teito de gasto, que é o primeiro paso. Segundo a Xunta, a prioridade das contas de 2027 será reformar os servizos públicos asistenciais, como a sanidade, a educación e a dependencia. Varios países do sur de Europa están a sufrir unha vaga de incendios. En Sicilia tiveron que evacuar máis de 100 persoas. As lapas ameazaron un hospital e unha gasolineira. Tamén Francia está a vivir días complicados. Uns 10.000 turistas foron evacuados nunha zona de acampada preto de Bordeos e en Turquía os bombeiros loitan contra un grande incendio na costa mediterránea. O vento e as altas temperaturas avivan o lume. Noutra xornada intensa de calor na metade oriental da península, en 5 comunidades continúan loitando contra os incendios forestais. Os de maior relevancia localízanse nas dúas Castelas e na Comunidade de Madrid. Unha semana despois de iniciado, o incendio que afecta a Serra Norte de Guadalaxara continúa activo, pero entrou xa en fase de estabilización. Os equipos de extinción traballan no lado noroeste do perímetro para pechar o único oco que queda aberto. La buena noticia es que prácticamente no ha avanzado el incendio durante la noche, es decir, hemos podido contenerlo y nunca ha superado la barrera de seguridad que establecimos ya hace unos días. Os veciños de 9 dos 34 núcleos de poboación desaloxados nesta comarca Castela-Manchega puideron xa regresar aos seus fogares. Tamén activo, pero xa perimetrado, quedou o incendio que comezou no concello toledano de Almorox e pasou despois ao madrileño de Villa del Prado. Ao tratarse dunha área que mestura zonas urbanas con terreos forestais, son varias as edificacións danadas e unha urbanización foi evacuada. Llamas las veíamos desde el chalet, nosotros estamos más adentro y a lo mejor no nos llegaba, pero bueno. Nos dicen que a lo mejor por esta tarde, pero dicen que el incendio todavía no está sofocado y a lo mejor puede ser hasta tarde-noche. Na comunidade de Castela e León son 9 os incendios forestais activos. Os máis importantes son o de Castropodame, no Bierzo, e o de Burgonda, en Ávila. A UME incorporouse este xoves aos traballos de extinción dos 2 incendios que obrigaron a evacuar 250 veciños. Galicia vai responder á petición de axuda de Castela e León. O Goberno galego enviará medios. Sempre garantindo a plena operatividade en Galicia, é lóxico, como farían eles ademais, e como hai que facer, derivaremos medios hacia Castela e León para axudar en estes momentos especialmente complicados para eles. Son medios cos que o Exército vai vixiar os montes galegos. A súa tarefa é fundamental para previr incendios. E a Operación Sentinela, que este ano se adianta 5 días. As patrullas do Exército viaxarán por terra e tamén por aire. Sabela. Drones como este que ten a capacidade innovador de distinguir, gravar e visualizar tanto de día como de noite, por exemplo, a cara dunha persoa a aproximadamente 2 kilómetros de distancia. Será a primeira vez que se utiliza un aparello como este na prevención de lumes en Galicia este verán. Tamén máis tecnoloxía. Esta é unha cámara de visión nocturna e de infrarroxos. Digo ben?
Sí, correcto. Pois toda esta tecnoloxía, ademais dos medios técnicos e persoais, van a estar disponibles e operativos xa a partir do 10 de agosto e ata o 25 de setembro nas tarefas de apoio á prevención de lumes deste verán, unha campaña da Operación Sentinela que se adianta uns días con respecto ás operacións de anos anteriores, entre outras cousas, importante porque o 12 de agosto hai unha eclipse que será moi visible desde aquí, desde Galicia, é probable que moita xente vai a ver a eclipse desde os montes, e por iso é importante tamén que durante eses días haxa unha especial vixilancia e control. Por certo, acusado de provocar un incendio que queimou 600 hectáreas no concello ourensán de Vilar de Bos, mantense en prisión. O xulgado négalle a liberdade provisional. Andrea. Sí, o home está en prisión provisional á espera de que se celebre o xuízo por ser sospeitoso de provocar ese incendio obrao pasado en Vilar de Bos que arrasou cun total de 600 hectáreas. A Audiencia Provincial de Ourense ven de rexeitar a petición do seu abogado de que quede en liberdade, lembrando que faltaría pouco para a vista. Ademais, os maxistrados consideran que existe un elevado risco de fuga por parte deste home. A extinción deste incendio custoulle á Xunta de Galicia máis de 800.000 euros que lle reclamaría o autor dos feitos, que se enfrontaría a 6 anos de prisión. Baixamos ao fondo do mar, que agocha auténticos tesouros. Barcos que afundiron nas costas galegas algúns hai varios séculos. Un deses tesouros está en Punta Restelos, Fisterra. Son os restos dun pecio do século XVI. Gloria. Os navíos da frota de Padilla partiron cara a Irlanda no 1596, pero nunca chegaron. Un forte temporal empurrounos contra a costa galega. O de Punta Restelos é un deses galeóns afundidos. Vaise recuperar material do galeón Santa María de la Anunciada. Vai consistir na recuperación dun dos canóns de bronce, que é este que temos aquí, e diverso material que está localizado fronte ao redor desta peza de artillería. Hai que dicir que este barco ten unha riqueza material impresionante, destaca sobre todo a cantidade de armamento que hai nel. Alfonso Rueda e o conselleiro de Cultura coñeceron de primeira man a intervención arqueolóxica submarina que vai recuperar novas pezas de importante valor. Preservar posibles espolios e despois posto en valor, como estamos facendo, rescatando, restaurando, ter restos arqueolóxicos submarinos tan cerca da costa e, polo tanto, con tan fácil accesibilidade. Isto tamén é un recurso dende o punto de vista económico. Galicia foi ruta histórica das comunicacións por mar, e iso fai que atesoure algúns dos mellores xacementos arqueolóxicos subacuáticos. A costa galega é un dos lugares do mundo con máis barcos afundidos, ao ser unha das vías principais para o comercio marítimo. A configuración do litoral, o forte vento e as correntes mariñas facían que moitos buques acabaran naufragando. Agora, baixo o mar, xa forman parte do noso patrimonio. É o patrimonio máis difícil de apreciar o submarino, restos antigos que poden levar séculos mergullados. Preto de Ribadeo está o Galeón Santiago, un buque militar de Filipe II. Hai canóns dende os 3 metros de profundidade e, de feito, xa houbo traballos para estudar a creación ali dun parque arqueolóxico subacuático. Dar a conocer todo esto y que la gente venga y lo vea, y siempre con visitas guiadas y controladas. Baixo o noso mar tamén hai restos da batalla de Rande. 19 barcos españois cargados con prata e ouro sucumbiron contra as tropas británicas e holandesas en 1702. E parte dese tesouro aínda podería estar fronte a Vigo xunto cos galeóns afundidos. Ou estes buques do século XVI que apareceron na ría de Corcubión e a para Irlanda pero nunca chegaron. A costa galega foi paso obrigado no tránsito marítimo para moitas culturas ao longo da historia, e por iso tamén hai tantos achados baixo o mar que nos abren os ollos ao pasado e que ademais son reclamos para potenciar o turismo. A DIF terá que indemnizar os 14 vixilantes de seguridade da estación de tren de Ourense. Unha sentenza di que os traballadores soportaron temperaturas extremas sen medidas de protección axeitadas. Alberto.
Esgrime a magistrada do Social de Ourense na súa sentenza condenatoria que os vixiantes xurados desta estación intermodal de Ourense realizan a súa labor baixo condicións de temperaturas extremas e que isto podelle provocar graves danos como xocs térmicos ou golpes de calor. Recorda a xuíza que xa a empresa concesionaria foi sancionada con 5.000 euros por parte de Inspección de Traballo por non realizar as medidas correctoras ante temperaturas extremas. Agora condena tanto a DIF como a empresa concesionaria a abonar 3.500 euros a cada un dos 14 vixiantes xurados desta estación intermodal de Ourense. Faltan menos de 3 semanas para a eclipse e xa sabemos como se vai reforzar o transporte cara ás zonas en que se prevé que se vexa mellor. Haberá autobuses de reforzo no eixo atlántico dende Vigo cara a Coruña e Ferrol. Tamén se reforzará o transporte cara a Mariña, concretamente dende Lugo ata Ribadeo, porque nese concello será onde se poida ver durante máis tempo a eclipse total. As conexións de reforzo que vamos a establecer para este día 12 se suman, en todo caso, a oferta que xa existía, a oferta ordinaria que existía ese día. É fundamental que aquelas persoas que estén pensando en desplazarse en autobús que compren o billete canto antes para ter unha planificación. A Asociación en Defensa do Patrimonio Galego alerta contra os danos que poden causar os cadeados que algúns turistas deixan nas reixas da zona histórica de Santiago. O costume fora menos, pero volven verse dende que algunhas tendas de recordos os ofrecen precisamente aos turistas. Incluso hai barandillas que se caen por el peso enorme de esos candados, pero pensaba que ya no había. Se asemellaba pasado de moda, pero volve verse algunhas reixas da zona vella. De mal gusto, pero sigue habiendo esa mala costumbre y yo la rechazo por completo. Sinceramente no lo acabo de entender yo tampoco, porque no es necesario dejar un candado con tu nombre o lo mucho que quieres a alguien. É algo como unha consecuencia secundaria tamén do turismo de masas. De feito, en París caeu a varanda dunha ponte, a Ponte das Artes, por culpa da cantidade de cadeados que ten. En Santiago, alguén nos mandou ao noso correo electrónico a foto dun establecemento de Compostela, que non sabemos cal é, nin queremos sabelo, que incita a comprar cadeados e poñelos no patrimonio, non? Entón parécenos que xa nos basta con aguantar que veñan e poñen os cadeados como para que os propios composteláns se inviten a facelo. Iso que máis rabia nos dá. Xa foron retirados dos bancos de Sargadelos da Alameda porque estragaban o metal e a imaxe da cidade. En A Patrigal din que é un acto que constitúe unha falta de respecto ao patrimonio de todos. Os defensores do patrimonio queren evitar en Galicia problemas que levan décadas soportando en París ou en Roma. Javier Romero. Así, pois, poñer o cadeado nesta ponte como símbolo de amor e tirar a chave ao río converteuse en toda unha tradición aquí en Ponte Milvio grazas ás populares obras de Federico Mocha. O problema é que esta práctica levada a cabo de xeito masivo ten consecuencias. O peso dos cadeados pode danar as estruturas e as chaves que acaban na auga contribúen á contaminación do río. Por iso as autoridades retiran periódicamente miles de cadeados, como fixeron aquí, e lembran que hai outras formas de celebrar o amor sen perxudicar o patrimonio nin o medio ambiente. Vigo amenceu coa visita dun novo cruceiro. É o Arbia, un dos máis grandes do Reino Unido. Chegou procedente da Coruña, o seu destino está en Francia. A bordo viaxan máis de 6.500 pasaxeiros. Segue a calor intensa en numerosas zonas da península. De feito, decretaron avisos vermellos en Murcia, Alacante e Valencia, onde poderían superar os 42 graus de temperatura. Tamén rexistrarán máximas de 40 graus no interior peninsular. Galicia, desta volta, salvouse da onda de calor. Todos sabemos que os máis pequenos queren xogar e se pode ser en espazos exteriores. Para poder facelo todo o ano están os parques cubertos. En Galicia medran estas estruturas que protexen as zonas de xogo tanto da chuvia como do sol. De feito, na Coruña toma forma o primeiro deses parques infantís con cuberta. Nuria. Custa un pouco, Marta, facerse a idea de cal vai ser
o resultado final, pero serán 4 cubertas de policarbonato as que cubrirán, toldarán por completo a superficie de xogo deste parque infantil do barrio coruñés do Ventorrillo. Estarán soportadas por estas estruturas metálicas que poden ver, esta especie de pérgolas, algunhas xa foron instaladas, outras aínda o van facer nas próximas semanas. A idea é que este parque sexa accesible ante calquera circunstancia meteorolóxica, ante calquera adversidade, chova ou quente o sol, só para que o teñan en conta. Un dato aquí na cidade da Coruña, segundo os rexistros históricos, chove de maneira moderada máis de 100 días ao ano. O Congreso reactiva a lei para nacionalizar saharauis. Esta mañá aprobouse en comisión e en setembro votarase en pleno. Segue o seu trámite parlamentario co apoio do PSOE, Sumar e aliados tradicionais do Executivo. Partido Popular e Junts abstivéronse e Vox votou en contra. Segundo Sumar, cando entre en vigor poderán obter a nacionalidade española unhas 80.000 persoas nacidas no Sáhara Occidental baixo a administración española e os seus descendentes. As comunidades autónomas gobernadas polo Partido Popular non acudiron á conferencia sectorial de inmigración. O Goberno pretendía facer un balance do proceso de regularización extraordinaria con máis dun millón de solicitudes. As comunidades populares din que non van avalar unha política migratoria opaca e irresponsable, segundo eles. O Goberno de España nos ven denegar todo tipo de información sobre a celebración desta conferencia sectorial punto por punto. Polo tanto, lle pedimos ao Goberno de España que respete as comunidades autónomas, que respete as competencias de todas as comunidades autónomas, que cree unha política migratoria consensuada con todas as comunidades autónomas e, dende logo, que comece dunha vez por todas co diálogo coas distintas comunidades. A 6 leva horas cortada o tráfico á altura de Baralla. Un camión con gando emborcou sobre un turismo. Para retiralo é necesario manter a circulación pechada. Demetrio. E pechada continúa a arestora dende as 9 da mañá cando se producía ese accidente. Agora este tramo da 6, a altura de Baralla, continúa con eses traballos, con ese guindastre para apartar as partes distintas dese camión onde transportaban o gando. Volcou precisamente cando collía ese desvío que obriga aos vehículos que circulan sentido a Coruña a incorporarse a outro carril por mor das obras que están levando a cabo o túnel. E foi aí precisamente cando se producía ese accidente. O vehículo quedou aplastado literalmente debaixo dese camión. Afortunadamente, a conductora do mesmo puido sair polo seu propio pé e ela mesma dar a voz de alarma. Parte dese gando que transportaba o camión caeu por ese terraplén ata a zona do río. A imaxe impacta. O coche recibiu todo o impacto da cabina do camión, pero a conductora foi quen de sair polo maleteiro. Tamén saía polo seu propio pé a camioneira. Por sorte, a vítima do que do turismo xa estaba fora do vehículo, por o seu propio pé, estaba sendo atendida por unha ambulancia. Antes de caer en Ribadela, o camión batía contra outro tráiler. Así o relataba o seu conductor. Yo sujeté al camión, pero si no hubiera pegado en mi caja, el camión hubiera caído por el precipicio abajo segurísimo. Segurísimo. Así que hoy, vela para la Virgen del Pilar, para todos. O camión ia cargado de vacas, unhas 35 delas caeron polo precipicio. Agora, cun guindastre, tratan de levantar o vehículo e sacar os animais. No, porque temos a estrutura moi debilitada. Entonces, temos varios pisos, o vehículo ten varios pisos, entonces necesitamos levantar o vehículo para retirar os animais. Para estes traballos houbo que cortar a autovía. Ata ese momento houbo importantes retencións de tráfico, xa que só estaba habilitado un carril para a circulación. A autovía 55 entre o Porriño e Vigo segue ostentando triste título de ser un dos tramos máis perigosos de toda a rede viaria española. O último sinistro tivo lugar na tarde donte, con 5 feridos. Manuel Cruz. Sí, foi aquí, nas coñecidas como curvas de Tameiga, no concello de Mos, á altura do quilómetro 10 en dirección Vigo. 5 persoas resultaron feridas onte pola tarde despois dun accidente entre 3 coches. Un dos feridos necesitou ser trasladado de urxencia en ambulancia ata o Hospital Concheiro. Outros 2 foron levados en pronóstico grave e os 2 restantes recibiron asistencia médica no propio lugar do accidente.
O de onte pola tarde foi o último dos numerosos accidentes que se rexistran cada semana na A55 á altura da parroquia de Tameiga, en Mos, unha zona na que se concentran 8 de cada 10 sinistros que se producen en toda a autovía e que o convirte nun dos puntos máis perigosos de toda a rede viaria estatal. Eu traballo perto de Porriño, teño que pasar por aquí todos os días e sempre non hai un día, xa pola mañá ou pola tarde que haxa un accidente, un problema, un coche que esteña emborcado. O accidente da tarde de onte con 5 feridos e 3 vehículos implicados tivo lugar aquí no quilómetro 10 da dirección a Vigo, un tramo en costa ascendente limitado a 60 km/h onde se producen a maioría dos accidentes. Veciños e usuarios plantexan diferentes alternativas que non chegan. Penso que teñen que abrir a autopista de arriba, de Tui, que ven de Tui, aquí arriba en la Zala, déjala libre. Entonces, despois a xente andaría máis por ali. Pero claro, as autopistas son caras. E a xente cada un ten que mirar o seu bolsillo. Estamos esperando hai moitos anos que fagan un túnel, un soterramento da vía para poder evitar todos estes problemas que temos, porque a outra alternativa que temos é de pago e bastante cara. A A55 é unha das vías que soporta a maior densidade de tráfico de Galicia, superando os 60.000 vehículos diarios en temporada alta. Comezou a arder mentras circulaba. Varios condutores que pasaban estanlles axudando a apagalo con extintores mentras chegan os bombeiros. Os gardacostas de Galicia tiveron que rescatar na ría de Vigo 2 mozos que saíran navegar en kayak. Un deles estaba a piques de afundirse. Os 2 rapaces foron trasladados no buque Valentín Paz Andrade ata a illa de Toralla. Os servizos de emerxencias recomendan revisar sempre o material antes de sair ao mar, consultar tamén o tempo, evitar a noite e levar sempre un medio para comunicarnos. Vixían de noite e avísanse entre eles de día se algún vai marchar da casa para que o resto estean atentos. Falámoslles dos veciños dunha aldea de Coirós que decidiron vixiar eles mesmos para evitar a vaga de roubos que están a padecer. Nesta vivenda, situada en plena Nacional Sexta, a filla dos donos evitou roubo. Pasaban das 11 da noite cando saía co seu can pasear e de súpeto atopouse cun home dentro da súa propiedade. Ya empezó a gritar y salieron los padres y tal, y el marido, y el tío dio un salto y escapó. Os da casa foron canda outros veciños para darlles conta do sucedido e varios deles andaron á procura do presunto ladrón. Vimos por aquí pasar un coche raro que se paró allí abajo en los contenedores, estuvo un rato, fuimos a vigilarlo y nos vio el tío ni se inmutó y pensamos que estaba esperando por el otro. Aquela noite non os volveron ver, pero sospeitan que non era a primeira vez que andaban por este lugar de Collantres, no concello de Coirós. El día anterior la vecina de ahí vio 2 tíos aquí parados a la 1:30 de la mañana, con mochilas, y pensamos que eran ellos. 2 episodios que lles meteron o medo no corpo. Miedo y que ya no es la primera vez que entran por aquí a robar. Se están organizando para controlar un poco la movida esta, a ver si los damos echados de aquí. Debería haber un poco más de vigilancia. Entre mentres, a Garda Civil investiga xa os feitos. Golpe ao branqueo de cartos procedente do tráfico de cocaína no Salnés. Entre os detidos está un histórico, o coñecido como Moncho Vilaboa, e os familiares máis próximos. En total, aquí en Galicia hai 5 arrestados, pero a operación do Salnés esténdese por outros países, por o que non se descarta que esa cifra sexa maior. Macrooperación policial con rexistros en varios puntos do Salnés e non se sabe se tamén da Arousa. Un deles o chalé familiar do histórico Ramón Cantonín, máis coñecido como Moncho Vilaboa, unha vivenda que agora ocupa a súa exmuller, tamén detida neste golpe. Caeron outros familiares directos, polo menos o irmán e a súa actual parella. En total, 5 arrestados. Ramón Canto é dos empresarios que sempre tivo negocios en Cambados de distintas cousas, o seu nome e o de familiares. A investigación centrase precisamente en averiguar se foron financiados coas descargas de cocaína. Por iso, xunto co Greco, estivo a UDEF, a unidade da policía que investiga o patrimonio dos narcos e segue o rastro dos cartos. É onde máis lles doe. De feito, en Cambados confirman unha vida de ostentación. Polo que se comenta, pero detrás da cámara, este é un capo dos grandes. Fíxose coñecido no 2007 coa operación Destello, que desartellou unha das maiores organizacións criminais da época a ambos lados do Atlántico. Fora condenado a 8 anos.
Dende aquela liga no cos carteles colombianos e aínda que non se probou, mesmo chegaron a vinculalo cos primeiros narcosubmarinos que apareceron en Galicia. Este último golpe esténdese a outros países, polo que non se descartan máis detencións nin dentro nin fora do territorio español. Unha explosión de gas deixa 8 persoas feridas en Barcelona. 2 están graves. O accidente produciuse a pasada noite na estación do metro da Praza de Sants. A fuga de gas puido producirse polas obras que se están a facer nesa estación para mellorar a accesibilidade. Na Illa de Arousa pasaron 2 días totalmente incomunicados. Unha avaría da internet deixounos sen servizo. 2 días permaneceu incomunicada a Illa de Arousa pola caída dos servizos da internet que produciu grandes perxuizos na vida da veciñanza, nos máis afectados empresas, comercios, servizos públicos e urxencias que viviron con desesperación a longa espera. Os TPVs non iban, non podías cobrarlle a xente agora está acostumbrada a tarjetita e non traen cartos no bolsillo. Ayer ou antes de ayer a ambulancia ali na secada e fai falta para todo. O móvil e redes é moi importante e simplemente xa poder comunicarte por teléfono e todo. 2 días sen redes, sen información do que pasa, sen saber a orixe do problema nin a solución. Onte tamén falaba ca miña prima que para facer algunha xestión no banco que foi imposible. Chamín varias veces. Non me decían nada, despois dixeron que hasta o 23 que non viña. Realmente me pareció un trastorno, empiezas a pensar cosas raras. 2 días sen ningún tipo de explicacións, a vila viviu incomunicada horas de preocupación ata que onte, ás 19 horas, volveu á normalidade. A Comisión Europea volve multar a Google por competencia desleal e van varias sancións. Bruxelas acusa desta volta de favorecer os seus servizos na rede e poñer trabas aos das súas competidoras. María. Sí, Bruxelas impón a Google 2 multas que suman 890 millóns de euros, a maior sanción aplicada ata o de agora pola nova lei de mercados digitais. A Comisión considera que Google dá máis visibilidade no seu buscador aos seus propios servizos, como compras, hotéis ou voos, deixando en peor posición os da competencia. Tamén lle reprocha que impida que os desenvolvedores de aplicacións informen aos usuarios de ofertas máis baratas fora da súa tenda Google Play. A tecnolóxica estadounidense terá agora 60 días para corrixir estas prácticas, senón enfrontarase a novas multas. Google xa anunciou que recorrerá esta decisión e advirte de que os cambios exixidos por Bruxelas empeorarán algúns dos seus servizos para os usuarios europeos. O brote de ébola declarado no Congo 15 de maio supera a barreira dos 1000 mortos, con centos de persoas hospitalizadas e illadas. Sanidade alerta de que a epidemia está en fase de transmisión e o nivel de circulación do virus é moi alto. De momento non hai vacina autorizada, nin tratamento específico para esta doenza, cuxa taxa de letalidade é superior ao 40%. Mentres tanto, as autoridades sanitarias dos Estados Unidos non dan parado un gromo de diarrea explosiva, unha enfermidade que xorde tras a inxestión dun parasito microscópico. Arxemino. Pois polo momento se registraron máis de 11.500 casos en 41 estados, uns 4.000 deles confirmados polo goberno de Washington. A ciclosporiasis, coñecida como diarrea explosiva, pode durar días ou semanas e provoca ademais outras doenzas como perda de peso, fatiga ou dor muscular generalizada. As autoridades sanitarias relacionaron o brote coa leituga da multinacional Taylor Farms, servida na cadea de restaurantes Taco Bell, aínda que seguen investigando. O último de 6 brotes localizouse en Michigan, con máis de 7.000 contaxios. Hoxe comprense 15 anos da morte de Amy Winehouse. A súa figura segue estreitamente ligada a Camden, o barrio do norte de Londres onde viviu, comezou a abrirse paso na escena musical e acabou converténdose nunha das artistas británicas máis icónicas deste século. María Sabarís.
15 anos despois do seu falecemento, Camden segue a ser un lugar de peregrinaxe para os seguidores de Amy Winehouse. Neste barrio do norte de Londres viviu case toda a súa vida e tamén desenvolveu a súa carreira artística. Nas súas rúas podense atopar murais, estatuas onde a xente segue a levar homenaxes, cartas e flores. Tamén nos pubs onde frecuentaba e onde tocou en directo pode verse aínda a súa imaxe que está moi viva. A xente quere homenaxear esta voz inconfundible que malia a súa curta carreira deixou unha gran pegada na música británica en este barrio do norte de Londres. Non durou nin 24 horas. O mural que lle dedicaron a Ferran Torres en Barcelona apareceu vandalizado con pintura branca. Está no barrio de Gracia e mostraba o futbolista coa camisola da selección dando un bico á Copa do Mundo. O autor do mural xa dixo que seguirá facendo obras deste tipo sen importarlle as ameazas recibidas. É tempada alta de turismo e hoxe preguntámonos que tipo de souvenirs levan os que nos visitan. Malia que reinen os de produción industrial, contannos que cada vez está máis de moda o diferente, o que reivindica o local e, por suposto, a artesanía típica de cada zona. Sol e praia, terraceo, comer ben ou pasear. Son os recordos que moitos levarán das vacacións vividas. E moitos levarán tamén algún outro, neste caso, dos que se compran. Mucho imán de nevera para la abuela, tíos, tía. Así é que o imán pasa por ser o souvenir máis vendido do mundo. E onde os venden xa non levan nin a conta. Hai contar si que non conto. Eu traio, así que acabo, traio máis. Di que nestes últimos anos está de moda o local. Calquer cousa que leve escrito Malpica xa vale. Eso vende, ou Costa da Morte. Tanto que ata deseñou unha liña propia de recordos con localismos malpicáns. Diseño frases daqui. E sí que gustan. Gusta o diferente e gusta o exclusivo, por iso o verán é tamén tempada alta para os artesáns oleiros de Buño. Llevas un recuerdo, pero es un recuerdo artístico, genuino, lo ha hecho una persona que vive aquí, es que vale la pena. Incluso aquí hay imanes de nevera, que también me llevé, que son diferentes, ¿no? Pero se ten que sinalar a peza estrela da tenda, María queda con esta, a viradeira. É algo funcional, pero é algo que a xente sigue gustando e sigue querendo, sigue interesándose por ela. Sempre se vende ben. Pezas tradicionais ou deseños modernos, grandes ou pequenas, con máis horas de traballo ou con menos. En noticia de última hora, acaban de suspender a circulación de alta velocidade entre Madrid e Barcelona por un incendio en Alcalá de Henares. E 5 galegos asentados en Venezuela contan a realidade que están a vivir no país tras os 2 terremotos do pasado mes de xuño. Hoxe coñece a verdade nun programa especial, de Venezuela de Latitude Galega, ás 10:15. Hai momentos nos que un país cambia para sempre. Venezuela tremeu. Todavía no teníamos idea da magnitude do que había pasado, sobre todo aquí na Guaira. 2 terremotos sacudiron un país ao bordo do colapso. En los últimos 2 años ha pasado por un fraude electoral y ha pasado por una intervención extranjera. 5 galegos e 5 testemuños contados dende dentro dunha Venezuela azoutada pola traxedia. ¿Qué está a pasar realmente en Venezuela? Bueno, yo no sé si esto lo puedo decir. No, ¿verdad? Descubre a realidade nun novo programa de Latitude Galega Especial Venezuela, esta noite ás 22:15 horas na Televisión de Galicia. Pois estaremos moi atentos, falamos do tempo, as temperaturas seguen altas, pero non tan altas como as destes días, de novo na comarca de Valdeorras, onde temos desta hora 30 graus, polo demais, algunha nube alta que normalmente anuncia cambios que mañá van dar paso do ambiente tranquilo destes días a un ambiente treboento, con moitas zonas en aviso, como sempre, despois do tempo contamos todos os detalles, e desta hora temos algo de bretema nalgúna zona de Ferrol, da costa de Ferrol. Como sempre, como lles comentaba, despois dos deportes, contamos todos os detalles. A emblemática fonte de Cibeles da que tanto falamos estes días pasados dixo ata aquí chegamos. A deusa precisa dunha posta a punto. Estará en obras uns 5 meses para reparar fendas, suciedade e problemas estruturais. O máis sorprendente é que esas obras de restauración poderán visitarse e mesmo se pode subir ás estadas colocadas. Madrid.